Máis de 30.000 empresas e autónomos de 32 concellos conforman a Cámara de Comercio de Santiago. De aí a súa importancia clave na defensa dos intereses dos diversos sectores representados, así como interlocutora coa administración pública. Así o destacou o conselleiro de Emprego, Comercio e Migración, José González, que presidiu o pleno da entidade, celebrado nas instalacións da empresa Actensa, no polígono industrial da Pobra. Na súa intervención, o conselleiro afondou na necesidade da colaboración público-privada. Que dentro do apoio que facemos dentro da Xunta de Galicia aos diferentes ámbitos das súas competencias, entendemos que un interlocutor moi importante son as cámaras de comercio pola súa traxectoria e ao mesmo tempo tamén polo apoio que nos veñen dando dende sempre no que se refire á formación, ao apoio ao emprendemento e todas as cuestións nas que traballa esta consellería. Polo tanto, as cámaras de comercio son axentes, colaboradores moi importantes para esta consellería e hoxe queríamos estar aquí para transmitirlo, neste caso, a Cámara de Comercio de Santiago, como estamos facendo co resto das cámaras de Galicia. José González tivo tempo tamén de realizar unha visita ás instalacións de Actensa, acompañada do director xeral e vicepresidente da compañía, José Luis Escurís. A firma pobrense dedicada á importación e exportación a nivel global de peixe conxelado segue co seu plan de reestruturación, co que pretende garantir o mantemento da actividade empresarial e tamén da totalidade dos máis de 200 postos de traballo cos que conta na actualidade. Estás dicindo, estamos nun proceso de reestruturación que xa foi aprobado a nivel notarial, fixemos xa un convenio onde foi aprobado pola 90% dos nosos proveedores e agora estamos pendientes de que o valide o xulgado mercantil da Coruña. Estamos con boas expectativas, estamos contentos e queremos incluso aumentar o emprego.